Está no Porriño. É moi coñecida dende fai moitos anos. Chámase Simplicio. Agora bocatería, cafetería. Entres por donde entres, sempre estarás no Simplicio. Pola Rúa Mercado ou pola Rúa Ramón González. Simplicio, bocatería, cafetería. O teu lugar é o de todo peregrino camiño de Santiago. Aberto de luns a sábado dende as 7:30 da mañá. E os domingos e festivos dende as 9. Dende hoxe, o teu encontro. Simplicio patrocina o noso fútbol.